Pablo, gracias Sergio. Disculpar a asistencia do presidente, Rafael Budiño, que lle saiu un convite así de última hora. E, bueno, nada, decir que a verdade xa botaba de menos vir a este salón de plenos a poder dar voltas de prensa a presentar campus deportivos e distintos eventos deportivos que vamos a ter aquí no Concello. E, bueno, inauguramos con este campus Depor que se vai facer aquí no campo de fútbol de Bertamiráns do 12 ao 16 de xullo. Bueno, este campus xa se leva facendo durante varias temporadas. O ano pasado, pois, por motivos COVID non se pudo levar a cabo, pero por eso voltamos con máis ganas e con máis ilusión, se cabe, e destacar que o deporte, obviamente, é moi importante para todos e para todos, e para todas, e que non solamente son xornadas de adestramento, son fomentar valores como a amistad, solidaridade, esforzo, traballo en equipo, onde nesas horas cos nosos rapaces, aparte de fomentar a práctica do deporte, están rodeados de amigos e tamén tendo unha actividade que lle favorece aos pais nunha conciliación, sabendo que eses pequenos e pequenas están disfrutando con algo que lle gusta facer, como é xogar ao fútbol, que xa leva aquí unha larga trayectoria neste concello. E nada, decir que agardo que este campus teña tan boa acollida como en ocasións anteriores, non podendo ter ao mellor o volumen de nenos que noutros momentos se barallaron, pero, bueno, polo menos empezamos, que é o importante, e a seguir, ¿no? Que sigamos apostando por este deporte en Bertamiráns e adiante. Para aquí, primero, Sergio. Bueno, nada, por de Bertamiráns, pero, bueno, como sempre, unha nova edición do Depor Campus que se engloba dentro do convenio de colaboración e formación que mantemos, pois, tanto Bertamiráns como Deportivo. Esperemos que sea un novo éxito. O ano pasado creo que foi un éxito rotundo, creo que foi a edición que máis nenos houbo. Independentemente da historia esta do COVID, que nos aterraza a todos, pero este ano esperamos que volva a ser aceptado, moi aceptado por os nenos, que sexa un éxito total absoluto. Ademais, bueno, pues a nivel de club se está vendo que a aceptación do parte da masa social do Bertamiráns co convenio que temos con o Deportivo está funcionando moi ben, ademais, están indo moitos nenos a adestrar co Deportivo. En este sentido, pues, estamos moi contentos e esperamos, como te comentaba, que sexa outro éxito de participación de nenos, polas sensacións que temos e preguntas que temos, os pais están moi interesados en volver a repetir. E pouco máis por nosa parte, que salga ben todo, que nos acompañe o tempo, que é importante, e adiante outra vez co deporte, o que nos interesa a todos, non? Pois eu, nada, agradecer sobre todo ao Concello e ao Bertamiráns a predisposición sempre e a acollida que temos aquí a nivel do Concello nas instalacións, que quedaron, ademais, xa unha instalación nova para poder levar a cabo todo este tipo de actividades, con todas as facilidades, toda, bueno, a motivación e a ilusión que temos de facer esta actividade outra vez, que sexa un éxito como o ano pasado, que pese a todas as modificaciones que tivemos pola pandemia, o protocolo que tivemos que aplicar polo tema do COVID, e que este ano tamén seguiremos aplicando, pese a que a situación é un pouquinho mellor, ou parece que é mellor, pero imos seguir co protocolo do COVID. E nada, a actividade va levarse a cabo da semana do 12 ao 16 de xullo. Temos xa as inscripcións abertas, toda a inscripción e o procedimento é a través da nosa web oficial, deporcampus.rcdeportivo.es. Como especial novidade, pois este ano tamén imos entregarlle a todos os nenos e nenas unha máscara oficial, neste caso dos Deporcampus, cambiamos o deseño para que poidan ir con máis seguridade frente ao COVID, ainda que parece que en xullo igual xa non é obligatorio o uso de máscara, pero para que a poidan utilizar na súa vida tamén cotidiana. E nada, esperamos repetir as cifras polo menos do ano pasado, que foi, aparte de ser unha das actividades máis antigas da Fundación, pois ademais é unha das máis exitosas, e por iso estamos outro ano máis aquí, agradecidos pola acollida, esperando que o volumen de inscripcións dende hoxe pois xa suba considerablemente.